Hoxe presentamos a terceira edición do Festival Pint of Science en Carballo. Aquí é a 11ª que se celebra en toda España. Para nós é un orgullo, para o Concello de Carballo é un orgullo presentar esta iniciativa, porque ademais esta vez, agora sí que o podemos dicir, é a primeira actividade que vai encadrada dentro do proxecto europeo Talco Talk Zero, Talento Kilómetro Cero. Pois é, este ano esta edición do Pint pois é a primeira actividade dentro dese programa, non? E novamente serán 3 días, luns, martes e mércores, simultaneamente en todo o mundo, celebrarás este festival de divulgación científica enfocada sempre no talento local en investigadores e investigadoras de kilómetro cero. Poder dar máis visibilidade a un tema que nos atañe moito, que a incidencia está aí día a día subindo, que é o autismo, o trastorno do espectro autista. Dar a coñecer o que é o trastorno en sí e ver as necesidades que hai, que non solamente son como diagnóstico ou como condutas desadaptativas que podemos ver, sino que é algo que nos atañe a toda a sociedade e as familias. As ciencias sociais, as humanidades tamén temos algo que decir nesta nova era da tecnoloxía e sobre todo a oportunidade de dar a coñecer ante o público, ante os meus paisanos, o traballo que facemos nos arquivos, o traballo que facemos tamén na implementación de novas tecnoloxías na administración e da relevancia que estamos tendo os profesionais que nos dedicamos a isto nesta cuestión. Neste caso vou falar dun período da vida que probablemente o máis vulnerable xunto coa senectud, xunto coa vellez, o final da vida, o principio da vida, é probablemente un dos períodos máis vulnerables, senón o que máis. Especialmente cando se produce o nacemento dun xeito pues, diferente ao que esperamos normalmente, que é un nacemento prematuro, antes de tempo. Vou falar un pouco, como decía el Van, de esta palabra, espectroscopía, que ninguén sabe o que é, para que ser. Pois, bueno, enfocar sobre todo a súa aplicabilidade práctica, que é, pois, pois coñecer pois a composición química de alimentos ou controlar certos procesos industriais que, bueno, pois que permitan pois melloras no control de calidade. Falar de biohidrometalurxia, de como os microorganismos nos van a axudar a recuperar os metais do futuro, como os capaces de recuperar metais empleando microorganismos e como os aplicamos á fabricación de novos residuos electrónicos. Bueno, teño que falar de ciberseguridade, que moitas veces diremos, bueno, a ciberseguridade é unha ciencia. Pois, desde o meu punto de vista, sí, porque con atrás temos todo un traballo de investigación, análisis e mellora. E realmente, para min, a ciberseguridade tamén é unha ciencia moi humana porque realmente está no noso día a día. O valor, ou toda a xente que o coñecen dentos, é que nas súas áreas son auténticas eminencias, e que son de Carballo. Kilómetro cero. El kilómetro cero hai que aplicarlo creo para todo. Intentar potenciar o que é teu para despois espallalo ao monte. Temos nos 3 bares unha pequena sorpresa, pois o alumnado e o profesorado da Escola de Hostalería de Carballo pois proporcionarán os pinchos durante os 3 días, como non agradecer a patrocinadores e colaboradores do evento. Se anime, pero bueno, eso, animar a xente porque vamos ter unhas charlas super interesantes. Tamén quero poñer en valor o esforzo que facemos desde o equipo organizador para conseguir balance de xénero, balance de áreas, etc., que son un traballo un pouco invisible que non o ves, pero facer un programa deste tipo, pois, sempre require facelo con cuidado. Así que vamos ter unhas charlas super interesantes. Se non vides polas charlas, vídeo polas cervezas, ou polos pinchos, ou polo cachelo. Así que nada, que sea un éxito, que se enchan os bares, que se enchan as plazas, a ver a quen lle toca coller o burelo cando este atento de Lugo. O cachelo! O cachelo!